Está previsto que unhas 4.000 persoas pasen por Palmeira entre o sábado e o domingo para degustar un dos manxares da nosa ría, o polvo. Instalaránse 3 carpas na zona portuaria onde os visitantes terán ocasión de ver a elaboración do produto da man dos expertos cociñeiros da Pulpería García. A cita dará comezo o venres co pregón inaugural a cargo do escritor palmeirán José Vicente Domínguez. Este ano, como novidade, tamén queremos presentar pois un pregoeiro que decidimos escoller tamén da propia parroquia. Queremos seguir poñendo en valor dende o Concello de Ribeira as persoas da nosa localidade que destacan por algunha cuestión, non? Neste caso, José Vicente Domínguez é o escollido como pregoeiro para empezar a arrancar esta nova edición da Festa do Polvo de Palmeira, porque entendemos que ten un traballo literario e tamén pois unha traxectoria ao longo da súa vida na parroquia de Palmeira que merece ser destacada, non? Ademais da degustación gastronómica na que non só se servirá polvo, senón tamén empanada, churrasco e pementos de Padrón, haberá actuacións musicais durante toda a fin de semana. Vanse levar a cabo dúas sesións vermús que van a ter lugar tanto sábado como domingo, da 1:30 ás 3 da tarde. O sábado actuará Brumeijo e o domingo actuará Dr. Migraña. Pola súa parte, despois, á noite, o que será entre as 10 e as 12 da noite, haberá 2 DJs. O sábado actuará Moon DJ e o domingo DJ Tito Maverick.